Bos días, amigas e amigos. Bueno, temos aquí hoxe, 21 de maio, un sencillo acto no que pretendemos o colectivo socioeducativo Ninguén celebrar o primeiro ano da nosa existencia. Nos pareceu que podría ser un día importante, inda que non temos moitos actos, moitos anos de existencia, sí que xa temos unha pequena experiencia da loita que pretendemos levar a cabo, que sería, en definitiva, que transformar a sociedade nunha sociedade máis xusta, máis democrática, máis transparente, en definitiva, máis libre. Evidentemente, un día como de hoxe, no que a experiencia é de un ano, pero todas as persoas que estamos neste colectivo, a verdad que temos unha experiencia de anos intentando transformar as cousas que non nos gustan. En definitiva, este é o mes das letras galegas e, por tanto, é un mes importante, de que xa sabemos e repetimos constantemente que as letras galegas deben ser todo o día do ano ou todos os días do ano. Pero bueno, en este mes que se celebra múltiples actos para chegarse, para querer, para respetar o noso idioma, pois é un día importante en ese sentido. Despois tamén é a festa dos mallos en Galicia. Sabedes que esta festa ancestral na cual os campesiños, os agricultores, as agricultoras, as campesiñas celebran fai de centos de anos que celebraban a chegada dos frutos dos campos, e aí adornándose con flores, con produtos do campo, facían o que foi os mallos. Se foi evolucionando de tal forma que aquí en Galicia en concreto, pero tamén en toda Europa, se celebra con moito entusiasmo a festa dos mallos. En definitiva, sería a idea esta de que cando sembramos chega o momento que vamos a recoller. É certo que algunhas veces sembramos e recollemos pouco ou incluso non recollemos nada, pero temos aprendido precisamente das campesinas, dos campesinos, que eles, inda que haya tormentas, inda que o terreo non sea o máis adecuado, sembran ano tras ano tras ano. Algún ano pode ser que non consigan frutos, pero a maioría deles algo consiguen. Esta sería a idea deste foro socioeducativos Ninguéns, de intentar sembrar unha serie de valores na sociedade de cara a transformarla nunha sociedade máis xusta. E bueno, despois desta pequena introducción, queríamos agradecer as compañeiras, os compañeiros que, sendo profesionales da palabra, da escritura e mesmo do cine, estamos por aquí con nós. Sabemos que son días de moito traballo porque andan de sitio en sitio. E bueno, temos ali Antón Gaiteiro, que todos os anos, en calquer festa que fagamos, aí está ca súa gaita. A verdad que é unha persona moi xenerosa. Tamén está Antón Morris, que coñecedes, un actor tal vez dos principales desta terra galega, e polo tanto tamén lle agradecemos moito que hoxe este aquí. Marta da Costa, tamén escritora, que ven dali de Gondomar, non? Pois que tamén ten publicados unha chea de cousas, que non vamos a ler o currículum de cada un deles, pero a verdad que é un currículum ben frondoso, non? Francisco Castro, tamén moi coñecido entre todas as persoas que queremos, que amamos a cultura, que sabemos que a forma de transformar a sociedade é a través da educación, pois tamén é educador, polo tanto, hoxe é un orgullo que este aquí. Manuel Veiga, que tamén é un escritor, un ensayista, que ten vido xa algunha das nosas intervencións no pasado. Ademais, en este caso, porque vai a facer unha pequena semblanza sobre a persona que se fai homenaxe dos Días das Letras Galegas, el foi amigo persoal del, por tanto, tamén nos vai a facer unha pequena intervención para decirnos quen era Manuel María. Alba Merino, que tamén xa ten con nós actuado en outras ocasións, é unha rapeira que nos moito lle pedimos que se dedique a rapear, porque podría transmitir moitas cousas nesta sociedade necesitada
de modernizar tamén as letras galegas, en definitiva, a loita solidaria por causas que merecen a pena estar aí. Tamén Alba ten esa capacidade de facer diagnóstico, de facer crítica, e plasmalo nun papel e despois rapealo. E, polo tanto, bueno, pois aquí estamos. Tamén moitas gracias a todas as personas que nos acompañades en este día. O noso desexo sería que para o ano que ven fagamos o segundo aniversario deste colectivo. Moitas gracias, amigas e amigos. Sí. Antón vai ofrecernos unha peza a gaita. Estamos en este aniversario, entón, estamos na festa das letras galegas e tamén nas festas dos mallos, e imos a ler un pequeno poema adaptado de cantigas que fixemos no pasado, pero adaptado a esta época. E di así: Mallo, mallo, do sol da conciencia, lazo multicor, mallo solidario, mallo, mallo, do colectivo Os Ninguén. Aí ven o mallo da casa dos parados, ven a primavera receitando os desafiuzamentos. Aí ven o mallo do Concello de Vigo, ven a primavera exixindo vivendas sociais. Aí ven o mallo dos aramados de Vigo, ven a primavera con cinzalla desbaratando. Aí ven o mallo de visitar o alcalde, ven a primavera ofrecendo vivendas. Aí ven o mallo vencéndolle a injustiza, ven a primavera relucindo de esperanza. Aí ven o mallo orzamentos desvaldidos, ven a primavera os recortes receitados. Aí ven o mallo a pobreza no poñente, ven a primavera anunciando o levante. Aí ven o mallo a quetar no corazón, ven a primavera de pedir a integración. Ay, ven o mallo da cidade de Vigo, ven a primavera protexendo ao sin teito. Ay, ven o mallo dos chupanos da cidade, ven a primavera un teito garantindo. Ay, ven o mallo dos centros penitenciarios, ven a primavera escarcelando os enfermos. Ay, ven o mallo ca xustiza deleitando, ven a primavera o fogar preservando. Ay, ven o mallo, 21 de mayo con solidaridade, ven a primavera aniversario celebrando. Ay, ven o mallo, os parados traballando, ven a primavera a vivenda garantindo. Mayo, mayo, do sol da conciencia, lazo multicolor, mayo solidario. Mayo, mayo, colectivo Ninguén.
non habíamos ensayado entre os dous. Notouse, non? Pero bueno, por exemplo, hai aquí un destas partes deste poema que podría ser moi interesante repetilo. Aí ven o maio os parados traballando, ven a primavera a vivenda garantindo. Isto podría ser un obxectivo para todo este ano, a ver se conseguimos que melloren os índices de paro en Vigo e que ninguna persona se vea que a poden botar da súa casa, que poden levar ao xuicio, que poden facerlle un lanzamento como está pasando nesta cidade. Por moito que se siga a publicitar que isto non pasa en Vigo, claro que pasa. E nós, que somos rebeldes, que non nos quedamos tranquilos co que dice a propaganda institucional, sabemos o que está pasando, coñecemos a realidade e por iso queremos transformála. Ahora, a compañeira Alba Merino vai a rapear. Más o menos. Estamos infectando la sociedad, la única regla en dinero y quien gana más. Si no lo tienes, te desahucian y ya está. No pidas ayuda porque no te la van a dar. Nos tratan como colillas, sí. Ese cigarrillo que se fuman y luego tiran. Abel Caballero y sus mentiras. Que no hay desahucios en Vigo. Sal a la calle y mira lo que digo. Todos los pobres somos tu testigo. Deja de guardarte la pasta en el bolsillo. No tienes para comer y pasas hambre. Por si acá te recuerda lo que hacen. Corruptos robando sin que nada pase. Luego llevan una vida de lujo en la cárcel. Políticos corruptos ya no sabemos qué hacer. Ya lo dijo Ajax una vez. No morderán la mano que les da de comer. Aunque esa misma mano lleve a su pueblo a perecer. Mi madre me dice que no veo la tele. Que nunca me entero de lo que pasa. Ni leo el periódico ni veo las desgracias. Total, ¿para qué? Si nunca cambia nada. Gente en paro, sin trabajo y desahuciados. Y nos toca guardar los ahorros bajo cama. En Madrid, Alicante, incluso la vecina de al lado. Mientras otros cuentan billetes y se ríen de la banca. Nos mean por encima y decimos que llueve. Para los políticos y banqueros de estante. Venga, hombre, a mí no me calla ni el mismo presidente. Pues ninguén somos todos y nadie nos hace frente. Gracias, Alba. Ahora, Olga Reboredo vai a ler un poema de Eduardo Galeano que foi o que nos pensamos para poñer o nome ao noso colectivo, que sería Os Ninguéns. Soñan as pulgas con mercar un can e soñan os ninguéns con sair de pobres. Que algún másico día chova de súpeto a boa sorte, que chovan caldeiros de boa sorte. Pero a boa sorte non choveu onte, nin hoxe, nin mañán, nin nunca. Nin en poalla cae do ceo a boa sorte, por moito que os ninguén se achame. E aínda que lle explique a man esquerda ou se ergan co pé dereito ou comecen o daño mudando a vasoira, os ninguén, os fillos de ninguén, os ninguneados, os donos de nada, os ningúns, correndo soltos, correndo en vida, jodidos, repodidos, que non son maliaceres, que non falan idiomas, senón dialectos, que non profesan religión, senón supersticións, que non fan arte, senón artesanía, que non practican cultura, senón folclore, que non son seres humanos, senón recursos humanos, que non teñen cara, senón brazos, que non teñen nome, senón número, que non figuran na historia universal, senón na crónica vermella da presa local, os ninguéns, que custan menos que as balas que os matan. Gracias, Olga. Ahora van a leer un poemía cada un deles, Isabel e Juan, si se achegan aquí. Bueno, o poema que vos vou ler hoxe fala de solidariedade. Unha palabra moi utilizada, moi empregada, tanto que ás veces quizáis se nos escape o seu auténtico sentido. Unha vez nunha manifestación contra a pobreza, vi unha pancarta na que poñía solidariedade, non caridade, e pareceume de xustiza. Ben, non é que a caridade sexa mala, todo o contrario. A ninguén lle imos negar un prato de comida cando teña fame,
ou calquera outra axuda inmediata que precise. Pero a solidariedade implica poñerse no lugar do outro, e cando ese outro necesita un teito, unha vivenda ou un prato de comida cada día, día tras día, entón, o que compre é exixir todos xuntos ás administracións vivendas en réxime de aluguer social e unha renda básica para poder cubrir as necesidades destas persoas mentras estean no paro, sin ingresos, para poder vivir dignamente. Por isto, urxe a solidariedade, pero a solidariedade con maiúsculas, sen ter en conta quen o pide, nin cando, nin como, todos xuntos. O poema é dunha poetisa ecuatoriana chamada Azores Bexi. Está escrito en castelán. Dice que poco a poco la constancia de la gota abre la piedra. Por ello creo en la solidaridad y creo que ella es la ternura de las almas que acompañan a las almas más débiles a conseguir sus sueños. La solidaridad no es solo dar, es mucho más que eso. No es un dar ni un acompañar sin hacer. La solidaridad es traspasar el límite de haber conseguido nuestros sueños. Es entregar el alma, la mente y juntar las manos en pleno vuelo. Es entregarse a los demás, sin esperar nada a cambio, sino tan solo el ver construidos los sueños de los otros. La solidaridad es consecuencia de esa acción para el bien, pues solo eso va con la dignidad del ser humano. La solidaridad es amar al otro, porque quien sabe amarse a sí mismo, sabe amar a los demás. Eso, simplemente, eso es solidaridad. Gracias, Isabel. Bueno, ahora Juan también vaya a dar lectura aquí a un escrito. Juan, fai pouco tempo fixo aquí unha folga de fame nuns días que chovía a Dios dar nesta praza. Bueno, o que pedía era que o albergue municipal permitira que as persoas que teñen que ir a dormir ali que non estén solamente dous días. Non é moi normal que podas dormir entre sábanas limpas con calefacción, poderte duchar, poder cenar, e iso te dura 10 días. E sales dali de novo choupano. E el dixo que el non o toleraba máis, empezou unha folga de fama e conseguiu que o Concello lle subvencionara excepcionalmente unha pensión. Esta é a dramática situación que temos. Si non nos mobilizamos, fan de nós un pandeiro. Buenos días. Intentaré hacer lo mejor posible. Lo voy a pasar peor ahora que la semana que estuve aquí. Tenía pensado decir muchas cosas, pero Abel Caballero habló por sí solo cuando llevó a comer a Pedro Sánchez al albergue. Me habría gustado haber estado con él para haberle explicado las cosas que no ve, porque imagino que todo lo que le enseñó era precioso. Daros las gracias, aunque la mejor manera de daros las gracias es ver cómo estoy yo ahora y cómo estaba. A todos vosotros, las asociaciones y a toda la gente en particular. Ayer, sin más, tuve que ir al médico y yo estuve durante 2 años en la calle Sanjurjo Badía y me encontré con muchas personas de las que me habían ayudado y alguna incluso lloraba de la manera que me ve ahora y de la manera que me había visto antes. Entonces yo creo que es la mejor manera de daros las gracias, de ver cómo he cambiado. Intentaré leer esto, ya veremos cómo sale. Muchas gracias. Todos tenemos derechos. Todos tenemos derecho a vivir con dignidad, a que nunca nos falte el trabajo, el techo y el pan. Todos tenemos derechos sin importar la religión, nuestro origen y sexo, y cualquier otra condición. Todos tenemos derecho a no estar desamparados, a tener una educación y no ser discriminados. Pero a algunos gobernantes los derechos pisotearon. No cobijan a los niños ni les tienden la mano, porque se han olvidado de los niños y los ancianos. ¿Cuántos pobres y mendigos pasando frío en las calles sin que ningún gobierno se preocupe y los ampare?
son solo unos mendigos vestidos con harapos. Se encuentra protegido el derecho al ser humano. Parece que se ha perdido el amor humanitario. Corrijamos los errores que otros han cometido, reclamando a los gobiernos exigir que sean cumplidos. Bueno, é ben auténtico que Juan, que fixo esta folga de fame, este hoxe aquí lendo, que xa este máis tranquilo porque ten un teito. Tamén temos que dicir que están por aquí as compañeiras que fai tamén uns días fixeron unha folga de fame diante do Concello de Vigo, onde estaban dicindolle a actual corporación: en Vigo sí que hai desahucios. Bueno, a verdad que conseguiron algo, pero non todo o que pretendían. Dúas destas familias teñen que irse fora de Vigo, outra quedará por aquí nunha casa ben pequena. Pero o certo é que en Vigo sí hai desahucios, que as axudas non chegan, e que inda por riba as persoas que van a ser desahuciadas moitas veces dálles vergonza salir publicamente a decir o que sinten. E nos decimos que hai que salir do armario e que hai que decir o que está pasando, porque de Vigo non solamente se vai a xente a traballar fora desta cidade ao estranxeiro, agora tamén en Vigo a xente ten que marcharse porque non ten vivenda. E hasta aquí temos chegado. Temos que parar esta situación que faise insoportable. E, por tanto, pido tamén un aplauso para Merche, Isabel, non sei se está Ricardo por aquí, pero se non está tamén para él, porque fixeron esa folga de fame e puxeron na senda dos políticos, das institucións públicas e nos medios de comunicación este drama social. Por lo tanto, un aplauso para elas. Bueno, ahora si Antón se anima a tocarnos outra peciña e despois empezarán a intervir seguido os escritores e actores que están aquí nesta mesa representando este día tan importante. Esas palmas. Antón, a pesar de ser home, é capaz de facer dúas cousas a vez: cantar e tocar. Sí, hola. Outro paso para o técnico Luís, que non falla moito. Sí, hai que estar no medio, pero non quero darte aquí a espalda. Bueno, pois, entón, ahora Marta da Costa, unha escritora coñecida e recoñecida, vai a dar lectura a algo que ela quere. Si se quere presentar dicindo algo, pois barra libre. Veña, bo día.
Nada, eu simplemente agradecervos que me teñades convidado para mandar as cousas a ninguén que era aquí neste. Estou moi preto, sí. Así mellor. Digo, dar as grazas a que me teñades convidado a estar aquí neste acto, porque, bueno, me parece axeitado apoiar esta organización que loita pola xustiza social, que é unha tarefa que moitas persoas asumimos e levamos adiante, pois, bueno, cada un traballando no eido que lle corresponde, e eu no meu, e vos no voso, pero estou encantada de estar aquí apoiando. Eu vou ler un poema, teño que lelo no móvil, queda así un pouco extraño, non? Pero non o dei impreso. O poema escribino porque nos propuxeron haberá tres anos con motivo do 150 aniversario de Cantares Gallegos, de Rosalía de Castro, dialogar coas súas estrofas. E a min correspondeume nada menos que dialogar con Mais son pobre, mal pecado. A miña terra ne miña, que as trallerán de prestado a beira porque camiña o que naceu desdichado. E lóxicamente, Rosalía foi voz do pobo e na súa obra evidentemente están os problemas das mulleras e dos homes galegos, non? E nada menos que me tocou dialogar con esta estrofa e fixen, o millor que souben, un poema que, se non é un gran poema, ten unha grande intención. Vou intentar lelo sin que se desconecte a pantalla. Malpocada. Dona só do seu traballo, das horas e da suor, da roupa por remendar, do lavadoiro, o clareo, o xabón e da auga fría. Dona só do seu traballo, por un salario vendido, por un contrato precario que non contén nin palabra dos insultos, das mentiras, nin das horas non cobradas, nin do receo ou da náusea cristais contra o ventre irto, para que, sen dar aviso, a porta xa non se abra. Nin xornada, nin salario, unha axuda miserável. Expulsada da túa casa, condenada a mendigar até un anaco de pan. Mais son pobre, mal pecado, a miña terra ne miña, que as trallerán de prestado a beira porque camiña o que naceu desdichado. E agora, que nada teño, e que nada xa me ampara, unha gadaña tomara para a xustiza lles dar os que nos queren quitar os dereitos, a esperanza, o acougo, a dignidade, a memoria e até a vida, pois todo debe cambiar, outro futuro a chegar. Bueno, Manuel Deiga vai a facer unha pequena semblanza. Manuel María, que este ano é a persoa que se homenajea. Hola, sí. Nesta pedra. Nesta pedra. Esta. Outra aquí. Vale. Bueno, pois Manuel Deiga, vamos a facer unha semblanza de Manuel María. Foi amigo persoal dele, polo tanto, coñece ben o seu interior. Ora, moi bons días. Eu tive a sorte. Funciona? Sí. Debe ser esta pedra. Eu tive a sorte de tratar con Manuel María. Vou para a ver, eu empecé a... Probamos aquí. A ver, aquí. Onde estaba a distancia? Bueno, eu empecé a tratar a Manuel María con 17 anos. Tratei no moito durante máis de 20 anos, non? A xente da miña xeneración non estudiamos nin un solo minuto de galego, nin de literatura galega. Él foi un pouco o que fixo de profesor espontáneo desde a librería que tiña, que levaba a súa muller, Saleta Goi, e que estes días está salindo por aí, igual a tedes visto pola televisión ou na prensa. Bueno, eu quería decir brevemente quen era Manuel María.
era un hombre. Así. Era un hombre muy tranquilo por fuera, pero muy apaixonado por dentro, ¿no? Tenía una gran presencia, era una persona con muy buena voz, era guapo. Foi o primeiro mozo que publicou un poema en galego despois da guerra. A súa obra despois foi moi longa, publicou nada menos que 47 libros de poesía, 25 obriñas de teatro, varios libros de narrativa e centos de artigos na prensa. Unha das cousas que non se recorda moito nestes días é que boa parte desa obra tivo que publicala fora de Galicia, apoyada, sufragada basicamente polos emigrantes. Moitos destes libros, boa parte deles publicáronse en Buenos Aires, en Uruguai, en Suiza, pagados, como digo, por asociacións de emigrantes. Él, unha das cousas que destacou sen dúbida foi pola súa precocidade. Aos 19 anos empezou a escribir e fixo en galego. As dúas cousas non eran moi normais porque lle tocaron anos moi duros, moi duros. Estamos falando de que publicou o seu primeiro libro en 1950. Tivo esa decisión e esa valentía de defender o galego naqueles anos tan difíciles e tivolle, por suposto, os seus custos, como este que acabamos de decir, de ter moita dificultade para publicar os seus libros que hoxe se homenaxean, e ao longo da súa vida recibiu tamén bastantes multas, que tamén é un feito que estes días está falando moi pouco. Multas que chegaban ás 100.000, ás 200.000 pesetas, que eran todo un capital naquela época, non? A súa obra, podemos decir que de tono moi pedagóxico, tratou un abano de temas moi amplio. Tratou os temas que podemos decir grandes, como falar de Galicia, falar do galego e falar do amor. Ten moitos poemas dedicados ao amor, dirixidos á súa muller Saleta, con quen mantivo eu fun testemunha deso moitos anos, unha relación excepcional. Pero tamén tivo moitos poemas dedicados a cousas pequeniñas, como, por exemplo, o reloxo de Cuco que lle trouxeron de Suiza, a navalla que era da súa avoa. É dicir, foi un poeta que tocou temas moi variados e que era un poeta, ademais, moi transparente. Dicimos que a veces hai poesías que son difíciles de entender. Ele era un poeta realmente fácil de entender e que tiña outra cualidade, que era o ritmo. Eu dixen en algunha ocasión, ele é un artigo que escribí, non sei se lle gustou moito, porque non deixaba de ser unha persona doutra época, naceu no ano 29, pero dixen que moitos dos seus poemas servían para ser rapeados, e creo que este ano en varios institutos moitos dos seus alumnos, algúns alumnos deses institutos, fixeron algún rap con algunhas das súas letras. En xeral é un poeta moi musicado, hai moitos discos con cancións del e algunhas seguro que estedes oído, sobre todo estes días, non? E tivo tamén outra característica moi importante, xa digo que tivo moitas, e sería longo falar de todos os aspectos que tocou, pero foi prácticamente o primeiro, ou un dos primeiros poetas que fixo poemas dedicados exclusivamente aos nenos e nenas de Galicia. Esa poesía, algunhas dunha moi boa calidade, tiveron moito eco, están sendo felizmente recitadas hoxe en todos os colexios e institutos de Galicia. Nada máis, non vos botou máis a lata, simplemente decir que estou seguro diso, de que el estaría hoxe moi contento de estar nun acto como este. Moitas gracias. Gracias, Manuel Veiga. Creo que a pedra é esta, non? O micro así, así, non? Así. Bueno, ahora Francisco Castro tamén nos vai a ler algo que... Barra libre, a ver con que nos sorprende.
Muy ben, hoxe estou na pedra correcta, na posición correcta. Bueno, estou moi contento de estar hoxe aquí, de que Antón me chamase para convidarme. Eu sempre digo que o que me convide Antón, eu vou ir cruzar a ría nado, igual a pouco, pero si ele di que hai que cruzar, eu cruzo. É así. Por lo tanto, moitas grazas por convidarme e por permitirme ser un anaquiño de tempo, pues, parte de vos, deste colectivo Os Ninguéns, que nos axuda pois, a lembrar que hai que usar ben as palabras, non? Eu son escritor, son editor, traballo coa palabra, vivo na palabra. Eu sempre digo, sobre todo cando vou aos centros de ensino, teño a fortuna de todas as semanas estar algún centro, sempre lles digo que hai que usar ben as palabras. Eu sempre lles digo que a xente pobre non existe, que existe a xente empobrecida. Non hai países pobres, hai países empobrecidos. Non hai linguas minoritarias, hai linguas minorizadas. Non hai mulleres que se prostituen, hai mulleres que son prostituídas, que son obrigadas a padecer unha forma de violencia extrema como esa. Por lo tanto, este colectivo, entre outras cousas, nos ten que axudar a falar ben, e dixo estou orgulloso de vos. Eu escribín isto. A pobreza é sempre extrema. Malvive en lindes, sen alfándega, vixiadas as fronteiras por chamesugas fosforitas, cor verde billete e fora do mar. A pobreza é sempre extrema. Fabrícase no parqué virollo da alma podre do banqueiro. A pobreza é extremista, radical, radicalista, real, realista, fatal, fatalista e habita fundida a lume e ferrollo no externo metálico inane do capitalista. A pobreza extrémanos, gírenos na cabeza. A pobreza é sempre extrema opción, incomunicación, extrema opción, depresiva depresión. Extrema opción, no, mellor, revolución. Yeah, I see.
pois ora os tres escritores volvedes a repetir algo se tedes ganas. Quen levanta a man? Quen quite algo? Pois veña, outro poema. Francisco, ti tamén? Da desconta estes mestres que non fan os deberes. Ben, eu vou ler outro poema que fala da hipocrisía. Na realidade, transitamos na vida como nadamos nun lago, de costas, esforzándonos en estirar os brazos, rotar os hombros facendo que o cóbado case roce a cabeza, xirando a man que se prepara para internarse na auga para puxar con forza. Un alarde de estilo. Na realidade, miramos cara ao ceo, non imos máis alá da superficie, ignorando conscientemente as profundidades, desprezando o resto dos sentidos, atentos soamente a ese ceo claro e luminoso que nos afasta das augas xeadas e porcas do fondo escuro e lamacén. E alamos de todo. Se miramos cara ao ceo, debaixo de nós podrecen os cadáveres que fomos deitando no lago para que ninguén vise esta putrefacción que nos consome. Esta verdade pestilente, como nos relatos de Yelne. Un ceo claro e fermoso, apariencia de beleza e calma, mentre a carne se descompón, atada ao chumbo do esquecemento, ali onde ninguén poida vela, oculta. Nadamos de costas, non queremos mergullar os ollos no fondo do lago e sentir como tira de nós o fondo areoso succionándonos, devorándonos, levándonos ao seu cráter invisible. Antes de estoupar e envenenar calquera forma de vida no seu vómito de aire respirado. Intercambiamos saúdos amables, comentarios banais, rimas coincidindo nas críticas, parecemos amigos, porque nadamos de costas e ignoramos o fondo do lago, o lugar no que con certeza podrecemos, arrebolados violentamente, mentre o seu azul brilla. Que mala leche ten Marta cando non funciona a tecnoloxía, eh? Joder, que voz. Muy ben. Manuel Veiga, te animas con outra. Hola. Díxome aquí Francisco Castro que para coller ben o micrófono que se escoite que facer como Julio Iglesias, que era así, casi de frente, non? O fallo non é na pedra, debe ser na postura do micro. Bueno, eu quería facer unha reflexión sobre Manuel María, que ten que ver ca súa vida e cas actitudes que tomamos as persoas. Manuel María, aínda que naceu nun concello moi pequeno, Outeiro de Rei, na Terra Chá, non era pobre, era fillo do alcalde da vila. Varios familiares seus foron alcaldes en sucesivos anos. Tivo, eso sí, a desgracia de que o seu pai morreu cando tiña 14 anos, pero acolleu nun tío cura de Lugo, que ademais era un home moi ben relacionado, moi amigo do bispo. E xa sabedes que naquela época, se ser cura era importante, ser amigo do bispo era unha categoría moi alta dentro dos curas. Entón, o tío este cura apadriñouno, proporcionoulle unha boa biblioteca na que empezou a descubrir moitas cousas, incluso que había libros xa en galego antes da guerra, e empezou a costearlle os estudos na universidade en Santiago. Pensemos que estamos nos anos... hai competencia... Estamos nos anos 40 e era pouquísima a xente que estudiaba na universidade. Malamente había institutos, moi poucos había, un par deles por provincia, na universidade non estudiaba casi ninguén. Bueno, a partir de aquí, que podía ocurrir? Pois que Manuel María, por decirlo así, pudo ser na vida o que el quixese. Tivo esas oportunidades.
e sin embargo escolleu o camiño difícil, o camiño de ser fiel ás súas ideas, de defender o que non defendía casi ninguén, polo menos públicamente, de defender, por exemplo, o noso idioma, etcétera, etcétera. Creo que este é o maior exemplo que deu. El podía ser, como digo, podía ter aspirado tanto a calquera categoría oficial na época, pero tamén podía, sin saírse do que era o galeguismo, xa na democracia, podría ter chegado, o que sei, a presidente do Consello da Cultura de Galicia. Escolleu sempre o camiño que lle pareceu máis honesto, de acordo co que pensaba, e o camiño, como digo, máis difícil. Escolleu, dito cunha expresión que ven a conto hoxe, escolleu por esa fidelidade o seu pensamento e as súas ideas, escolleu ser un ninguén. Eu creo que ese é o seu maior mérito, de feito, o recoñecemento está de chegando bastantes anos despois de morto. Non? Moitas gracias. Bueno, ahora, como dicen todos os medios de comunicación, pasamos a publicidade, anuncios breves. Manolo Garrido quere darnos unos avisos. Gracias por la oportunidad de por ninguén. Eu só vou dicir tres cousiñas rápida, que se chama solidaridade. En primeiro lugar, felicitar as compañeiras que estuveron en folga de fame, e se demostra que unha vez máis a loita, a organización e a solidaridade van pa diante. Como aquel que dice, si non loitamos, estamos perdidos, pero si loitamos, non estamos perdidos. Solo dos anuncios que tratan de solidaridade. O próximo martes, aquí no Colegio de Arquitectos, ás 20 horas, temos un acto solidario organizado pola Asociación Galego-Bolivariana Hugo Chávez para informar un pouco de dous compañeros que se dedican ao periodismo de investigación, de Misión Verdad, para explicarvos cal é a situación de Venezuela, un país neste momento dos máis agredidos do planeta. Non sei que... por qué, ese é a pregunta. E por último, sabedes tamén outro acto de solidaridade que reivindicamos PAN, Traballo e Teita e Dignidade, que o día 28 en Lugo temos unha cita das marchas de dignidade, e vos pido que por favor os apuntedes nos autobuses aí onde se vai a demostrar e se vai intentar que o poder popular se construye desde a unidade dos movimentos sociales. Gracias. Francisco Castro por fin dice que vai a ler outra ou vai a recitar outra porque quere ou ven aquí para sacar unha boa nota. A ver, eu estaba moi preocupado porque eu entendera que só era un texto, logo resulta que eran dous e estaba sacado. Estaba buscando no móvil poemas meus, pero son poemas de amor, que o amor tamén é moi revolucionario, probablemente a forza máis revolucionaria que hai. Entón vou recitar de chulito un poema de memoria. Eu non sei se lembrades, aquí hai... Eu creo que, bueno, non hai ninguén maior de 30 anos, non? Como a nos, é seguro que lembrades que antes, cando só había unha canle de televisión, había unha señora na programación infantil que se chamaba Gloria Fuertes, que, bueno, nunca, ou en xeral, nunca a academia, así con a grande, a tomou como moi en serio, non? Pero eu creo que dicía cousas, ás veces, moi interesantes. Oxe, a programación infantil da televisión non contempla unha poeta recitando. Entón, vou recitar un poema dela que eu creo que vai a caer moi ben neste acto. É moi sinxelo. Tan sinxelo é que é unha bomba nuclear poética. E di así, de Gloria Fuertes. Yo como, tú comes, él come. Nosotros comemos, vosotros coméis, ellos no. Francisco ten un 10, entón, porque ademais con poucas palabras, que realidade, non? Eses que non comen, esas que non comen, que non solamente están no terceiro mundo, sino que están empezando a estar por aquí tamén. E polo tanto, inda que é moi curto que dixo, a verdade que sí que é un bombazo. E se ora Antón nos fai outra peza de música, despois faríamos un acto de clausura deste ano.
deste acto. Esas palmas. Vai a pechar o acto, vai a dar lectura a un poema de Ana Alfaya, ten barra libre para dicir ademais o que lle apetezca. Moitas gracias. Bueno, non é que este darchas gracias por invitarme, sino que realmente as grazas neste caso hai que dárvolas a todos vos por intentar non pelexar pola vosa realidade, sino por un mundo máis xusto e máis equitativo, cousa que é prácticamente imposible hoxe en día, non? Me parece un nome moi bonito, sei que antes era de Soimán, me parece un nome precioso, os ninguén, e vos podo asegurar, creo, que eso des un colectivo moito maior do que vos podedes imaginar, porque aparte dos que estades aquí, e me incluyo, creo que incluso moitas das persoas que teñen unha posición social pertencen moito máis aos ninguén que todos os que estamos hoxe aquí. Recordo un diálogo moi bonito que había nunha película de Doentes, unha versión de unha obra de teatro de Roberto Vidal Bolaño, onde o personaxe de Pico, Laura Ponte lle preguntaba a Don Valoriano, que era un personaxe da película, por min, e decía, e ese que está aí, decía, nada, cando remate todo isto, ese é un ninguén. En ese momento, o mellor nem sequera iso. Quero decir que, bueno, a miña é unha presencia testimonial que creo que a causa pola que está desempeleixando é algo formidable e que todos, na medida en que consigamos eso, todos nos vamos a ver beneficiados. Bueno, en fin, vos leo este poema e nada, Antón sabe que me sigo a vosa trayectoria, que son de Vigo e que estou para o que queirades. De Ana Alfaya. Escoitas, A miña boca falta lle vocabulario para expresar o profundo baleiro que me provocan as palabras sos gobernantes. Dirixentes de ínsulas barateiras, Sanchos Panzas que semellan ridículos feirantes. Escoito os martelos da súa soberbia golpeando con ritmo monótono na mesma pedra sen alma, oficiando como predicadores en púlpitos de poder, podres de gloria, envilecidos coa cobiza, disparando perdigóns mentiráns alleos ao sentir dos cidadáns. Recibo os ecos dos seus histriónicos panfletos que ubean eufemismos macroeconómicos salferidos das cifras anacrónicas, falando de microcréditos malditos esquecidos da dor da humanidade, empoleirados nos seus castelos de cortiza, enlamados de mesquindade. Porén, quédanos a protesta e a resistencia pacífica.
Quédanos a unión que derruba prexuizos. Quédanos a forza das minorías asoballadas. Quédanos no corazón a compañía de Lois Pereiro, un poeta que viviu unha vida escrita en verso libre. Quédanos a súa úmida mensaxe de vida e de furia necesaria. Quédanos a esperanza de escribir entre todos o poema da equidade, un poema que teña como mastro o compromiso, a xustiza e a solidariedade. Moitas grazas e que as cousas melloren. Pois nada, aquí rematou este acto de rebeldía nas letras galegas, nas festas dos mallos, con este público tan importante e de tanto interés, e con estas persoas profesionales da palabra que nos acompañaron. Esperemos que señamos capaces de seguir nesta teimuda loita e consigamos algún dos objetivos que nos temos plantexados. De todas maneras, decir que xa dentro desta línea, o luns día 30, ás 10:30 da mañán, temos convocado un acto diante do Concello de Vigo que hai pleno, porque queremos decir unha vez máis que en Vigo sí hai desahucios. E a ver, así, de acto en acto, chegamos a facer o ano que ven o segundo aniversario deste pequeno grupo, pero eu creo que interesante e importante. Moitas gracias a todas e a todos.